Ola, que tal amigos? Benvidos a Tradigaita. Hoxe voltamos co último capítulo da sección 5 preguntas. Desta volta o noso convidado é Álvaro Seivane, que nos vai atender e contestar as 5 preguntas que temos preparadas para el. Se todavía non viche o vídeo das 5 preguntas que lle fixemos a Antón Corral, deixoche por aquí debaixo o enlace para que podas ter acceso a él. Isto foi o que nos contou Álvaro. Que hai que ter na cabeza para mellorar a gaita día a día? Pois na cabeza, pois nos o que solemos ter é todos os problemas que poida ter, por moi insignificantes que sexan, como pode ser a válvula do soprete, como puido ser no seu día pois, o dos pallós, o seipal, como pode ser o seitor, e outras cousas, detalles máis mínimos, se queres, pero que non son mínimos, porque eso forma parte de un todo, e todo é importante, non? Entonces, a veces, por moi simple que parezca, sempre é un hallazgo en sumar algo máis á gaita, non? E nos, cando hai pois, un punto débil da gaita, sempre o temos aí. Olvidábaseme falar do fol de guaretés, ou, bueno, se seguimos falando, irán xurdindo as cousas, non? Quen vai por diante, o gaiteiro ou o artesán? Pois é difícil de dicir que hai gaiteiros que a verdade que van pedíndoche moito por diante, tú vas pois, por detrás. Eu creo que os artesanos temos tamén moita inquietude de resolver problemas e de mellorar a gaita, non? A veces coincidimos, e claro, cando conseguimos algo, imagínate unha nota máis, na segunda octava ou tal, pois o gaiteiro sempre nos vai dicir outra máis, ou dúas máis, e así sucesivamente, non? O sea que eu creo que andamos por aí, non? Como vos adaptades aos distintos temperos? É dicir, hai xente que toca moi duro, outra que toca moi blando. Como facedes para adaptarvos a iso? Claro, pois o ideal sería facer distintos tipos de gaita. Unha para o que toca duro, outra para o que toca blandiño e outra intermedia para o que toca normal, non? Pero, claro, eso tamén sería un pouco complicado, porque esa gaita valería para esa e xa non valería para outra. Eu creo que o ideal pois, é facer unha gaita que sea maleable, doce, o sea, adaptativa, que se adapte a uns e a outros, non? E creo que estamos na liña deso. Crees que do mesmo xeito que nos conservatorios hai estudos oficiais de gaita, tamén debería implantarse estudos oficiais sobre a súa construcción? Pois pareceme perfecto, porque a construcción de gaita pois non é facer unha gaita o físico bonito, como se fora un mueble ou unha mesa, claro, pode ser moi bonita, pero claro, eu creo que hai que ter uns coñecementos importantes pois, sobre a construcción, sobre a música, ao fin e ao cabo pois, estamos falando dun instrumento musical que ten que afinar pois, con outros, digamos, máis complexos, como pode ser un piano ou tal. Pois non me parecería mal pois, ter ese mínimo de coñecementos, non? Como se consegue ter a mesma ilusión que o primeiro día, despois de toda unha vida adicada á gaita? Pois como se consigue? Pois non che sei dicir, o que se me está ocorrindo pois é que como isto sí que é un traballo, pero non sempre para nós a vez que é un traballo é un hobby, pois eu creo que é a maneira, o sea, que nós temos ilusión porque nos gusta, é un traballo que desfrutamos. Claro, eso é un traballo que, aínda que a veces, bueno, pois traballes moito, pero como che gusta, pois gustanos. Seguimos tendo a mesma pasión que cando empezamos, non? E a mesma ilusión, non? E ata aquí o vídeo de hoxe. Espero que fose do teu agrado. Se te apetece, visítanos as redes sociais, suscríbete a canle e dalle o like. Vémonos no próximo vídeo.